Ben, na seguinte parte desta jornada de hoxe, que é sobre o territorio e desenvolvemento sustentável, comeza a presentar directamente ao compañero Daniel Beiras, que é co-administrador do noso blog, arquitecto, urbanista e unha serie de cosas máis que se vos falará ele. Bueno, bons días a todos. Disculpade a tardanza no principio desta mesa. Vamos acumulando un certo retraso e vou tratar de ser moi breve na minha intervención. Simplemente, do que quería falaros un pouquinho para introducir esta mesa de territorio, un pouco de aspectos xenéricos do que é o territorio no primeiro bloque, do que significa a planificación, e logo entrar un pouquinho máis por un miúdo en dous instrumentos de ordenación, que son o plan de ordenación do litoral e máis as directrices de ordenación do territorio, que van un pouco a vincular ou a marcar un pouco as estrategias de futuro no que é o planeamento do territorio galego. Para empezar, o primeiro bloque, que sería un pouco definir o que é o territorio, se observamos esta foto que trae aí, e digo que é o territorio, pois todo o mundo pensaría na paisaxe. De entrada, hai unha simulación moi grande entre o que é o territorio e a paisaxe natural. Isto foi así ao longo do tempo, xa nas primeiras actuacións importantes que houve sobre o territorio, nas primeiras aproximacións que houve á paisaxe natural, se fixo desde un punto de vista sensible, con todo o movimento pintoresquista que arrinca no século XVIII, despois se prolonga no XIX, con todas as primeiras aproximacións á paisaxe, desde Turó, cando empeza a visitar as paisaxes interiores do oeste americano, hasta Lewis Mumford, que é o teórico, digamos, do territorio na primeira metade do século XX, e que logo volve a ter unha intervención importante no debate dos anos 60. Pero, bueno, o diseño da paisaxe, que arrinca, como decimos, do século XIX, pois ten exemplos que teñen tido moita importancia, como pode ser os cottage, como pode ser o diseño da cidade de Xardín, de Howard, e que ten o seu culmen, por exemplo, na artificialización da paisaxe, en un exemplo como pode ser o Central Park de Nova York, onde un xardiñeiro, que se chama Olmsted, pois recrea completamente unha topografía, recrea os penedos e convirte de repente nun espacio urbano nunha paisaxe natural artificializada. Aí teríamos que falar un pouquinho do que significa do que é a construcción da paisaxe, que moitas veces vemos como un tema a paisaxe galega como un tema onde ten prioridade a natureza, e realmente se profundizamos un pouquinho na paisaxe galega
pois vemos que hai un nivel de urbanización moi importante, mesmo en cousas que nos de partida non consideramos. Por exemplo, se visitamos as terrazas do Sil, do Viño, pois nos atopamos que toda esa topografía de socalcos, de escalonamentos, é feita polo home, non? Se visitamos, por exemplo, o Caurel, e vemos un prado, vemos unha zona que, mellor, en principio, pensamos que é unha zona natural, que non está construída, non? Pois empezamos a ver que, de repente, hai uns regos, hai uns lavadeiros, a auga, para levarla dun sitio a outro, pois se construye un muro, aparece todo un sistema de canalizacións que resulta que o territorio está humanizado, non? O que pasa é que nós, desde a nosa perspectiva urbana, non? Cando nos acercamos a ese territorio, pois non o apreciamos directamente, non? Aí convendría falar, entonces, unha vez máis, de que é o territorio, non? Se o territorio é simplemente... Bueno, perdón, hai dúas simplificacións que se teñen a dar. A primeira, que falamos, é de confusión do territorio coa paisaxe, non? A segunda é de confusión do territorio coa xeografía política, non? Porque tamén hai outra simplificación, sería considerar que o territorio é o sistema de concellos, de parroquias, de estrutura, de núcleos, non? Cando realmente o territorio ten moitas máis cousas que considerar, non? Se vemos un plan aí, este por exemplo sería o territorio do Concello de Cerceda, aí atopámonos líneas que son, por exemplo, en vermello, canalizacións eléctricas, en azul, canalizacións de auga, en negro nos atopamos todo un medio construído, que son as casas, os trazados viarios, e logo está tamén o soporte natural do que falábamos, o que é a topografía, o que son as pendentes, as veigas, os socalcos. O territorio, todo isto é territorio. O que se ve ao fondo é territorio, porque están as montañas do Caurel aí ao fondo. Pero o que se ve diante, que un muro de mampostería, un prado e un hotel, eso tamén forma parte do territorio, non? E convén ter en conta, non? A segunda aproximación sería a planificación do territorio, non? Tendemos a pensar tamén que a planificación é a planificación urbana, non? Probablemente porque, bueno, temos tido moitos problemas ao longo do tempo. Un deles, por exemplo, é o déficit cartográfico, cando nos aproximamos a paisaxes naturales ou a paisaxes rurais, os niveis de cartografía son moi inferiores que cando nos aproximamos a paisaxes urbanas, pero tamén hai un déficit histórico que eu penso que se dá desde a base mesma do urbanismo, e é que ao longo do tempo, tanto as normativas como os plantexamentos dos técnicos teñen sido sempre desde unha óptica urbana, non? Se damos un pequeno repaso ao que é a normativa que nos afectou ao longo do tempo en Galiza, non? Pois temos a tradición da Lasga, a Lei de Adaptación do Solo de 1985 ao que despois a Lei do Solo de 1997, onde as clasificacións de solo se limitan basicamente a tres, de que logo veremos que hai moitas máis, non? Pero basicamente as clasificacións de solo se limitan ao solo urbano, que é o solo das cidades, o solo onde xa se pode vivir, digamos, onde se pode xa ter edificación e as rúas preparadas para vivir, o solo urbanizado, ou que tamén pode ter a denominación nestas normativas de solo apto para urbanizar, que é o suelo que queremos que tenda a ser urbano, e despois temos o suelo non urbanizable, que como se dixéramos pobriño, quedou aí, é un suelo que non se sabe moi ben que facer con ele, e resulta que non pode chegar a ser urbano, pero non sabemos moi ben como que é o que queremos que remate sendo, non? Claro, este esquema é o que chamamos un esquema desarrollista, non? No que a tendencia, se deixamos continuar, é a antropización total do territorio, é dicir, que todo o territorio acabe sendo unha masa informe colonizada polo medio urbano, non? Donde o hábitat dominante non vai ser o urbano, senón vai ser o hábitat semiurbano, o hábitat de aquelas zonas residenciais que non teñen suficiente calidade nin cohesión para ser urbanas, pero que se van estendendo polo territorio con manchas no que chamamos o
hábitat disperso. Isto, cando se publica no ano 2002 a Lei de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, trátase de corrixir, e se corrixe da seguinte maneira: aparece un novo solo que se chama solo rústico, que realmente é unha concepción, o sea, é un nome que xa existía nos anos 50. É dicir, se retrocedemos no tempo a normativas franquistas, da época de Franco, pois nos atopamos esa clasificación de solo, pero agora se lle dá outro peso diferente, e aparece outro solo que se chama solo de núcleo rural. Hasta agora os núcleos rurais, hasta ese momento, hasta o ano 2002, os núcleos rurais non tiñan unha clasificación de solo específica. O sea, ti vivías nun núcleo rural e dentro do núcleo rural podía ser solo urbano de núcleo rural, solo urbanizable de núcleo rural ou solo non urbanizable. Pero tiñas as mesmas clasificacións que digamos que non había unha categoría específica de solo de núcleo rural. Coa Lei 2002 aparecen o suelo de núcleo rural tradicional e o suelo de extensión, co cual se dá unha forma legal, digamos, a un hábitat que xa existe en Galicia e que ten uns problemas determinados. Problemas que apareceron aí, que a clasificación do solo ao mellor é demasiado estricta ou ao mellor é interpretada de forma demasiado estricta polos técnicos, e entón empezan a aparecer uns problemas, porque resulta que os núcleos tradicionais se limitan ao que son os núcleos históricos, pero hai outros crecementos en Galiza, agrupacións de vivendas dos anos 60, dos anos 70, que non teñen unha caracterización legal. E despois, por outro lado tamén, temos o tema non teñen unha caracterización legal, e por outro lado teñen tamén outros problemas legais, por exemplo, o feito de non poder realizar particións de fincas nos núcleos, cando sin urbano, por exemplo, se poden realizar na Lei 2002. Entón, eso xenera un debate público, que penso que agora intentan correxir na Lei 2010. E despois estarían os solos rústicos de especial protección, que é onde se afonda a Lei 2002 e que prácticamente acaba de copiar a Lei 2010 ao pé da letra, prácticamente, dando unhas pequenas diferencias, pero recollen todos os tipos de solos que hai que protexer especialmente. Si vemos na Lei 2010, por exemplo, recolle solo rústico, protección agropecuaria, protección forestal, protección de infraestructuras, protección de augas, protección de costas, protección de espazos naturais, protección paisaxística e o espacio protegido para bens de interese cultural, que significa recoller directamente o que os catálogos de cultura, e isto falan máis adiante aquí as compañías. Entonces, prácticamente hai poucas diferencias entre a Lei 2002 e a Lei 2010. Simplemente a Lei 2010 divide en dous agropecuaria e forestal, que antes estaban metidos no mesmo paquete, diversifica tamén o de augas, espacios naturais, unha serie de diferencias moi pequenas, pero realmente é o mesmo esquema que tiñamos.